PP e PBBI únense para poñer fin ao tripartito. 4 concelleiros dos independentes presentaron xunto aos populares unha moción de censura e María San Pedro ocuparía previsiblemente a alcaldía en detrimento de Pérez Barral. O rumor dunha posible moción de censura estaba instalado nas rúas de Ribeira dende había meses e hoxe confirmouse a unión de PP e 4 concelleiros do PBBI para dinamitar dende dentro o goberno municipal encabezado polo BNG e formado tamén polo PSDG-PSOE. Hoxe formalizouse a presentación da moción de censura no rexistro, documento firmado polos 10 concelleiros do PP e 4 do PBBI, Vicente Mariño, Herminia Pouso, Tania Redondo e Fernando Abraldes, quedando o actual edil de Sainade, Juan Luis Furones, sen secundar esta decisión, polo que pasará a ser non adscrito. Os independentes comezaron a barallar a opción da moción de censura nas festas do verán. Logo do acercamento cos populares para conseguir os permisos de portos. Había ciertos temas en este municipio, en este concello, que si no buscábamos otra forma de gobernar, de trabajar, se estaban enquistando. Y llegué a pensar, quizá pues alguno me puede responder desde el otro lado, que podrían de alguna manera alegrarse o sonrojarse si ese día no hubiera fiestas. ¿Por qué digo eso? Porque al final se podían estar usando a los vecinos de Ribeira como moneda de cambio y a lo mejor si no hubiera fiestas, pues alguno podría decir que mira qué malos son los de la Xunta, mira qué malos son los de Portos, hay que ir a por ellos y a lo mejor alguén buscaba un rédito electoral. Chegouse ao ecuador do mandato con diferenzas insalvables co equipo de goberno e o exemplificou nos últimos plenos onde a falta de acordo entre os partidos do Executivo era palpable. De que en los últimos plenos pues el ambiente, digamos, no era lo cordial que debería ser dentro de un equipo de gobierno. Y ahí pues, se ha visto que en algún momento pues, el alcalde también podríamos decir que perdió los papeles. Es determinante el incumplimiento importante de compromiso de transparencia, falta de respeto a los acuerdos presupuestarios. Nos podrá decir después la concejala de Economía y Hacienda que cantidad de gastos cuando llegaban a las manos de mi compañera ya estaban consignados. Digamos, tamén ha habido unha escasez de diálogo. Ademais, sinalou a perda de confianza como outra das cuestións que decantaron os independentes a dar este paso e presentar a moción de censura co Partido Popular, algo que Mariño lle trasladou esta mañá ao alcalde, Luis Pérez. No es un ataque personal a nadie. Entendemos la obligación moral y responsabilidad ya de cortar de raíz, llegado el punto, como decía antes, cortar este aire nacionalista, digamos así, que se estaba instaurando en Ribeira a espaldas nuestras y si no lo cortábamos podría ser, entendemos, nuestro partido entiende que podría ser perjudicial como en diferentes temas que han surgido en estos últimos meses. Esta moción de censura chega logo de que PBBI e PP resolveran as diferenzas que había entre eles. Que o noso compromiso é local, vendo as trabas, obstáculos e dificultades que estábamos tendo no camiño, que hai que chegar, deixarse de confrontacións, deixarse de diferencias e chegar a puntos de entendemento que saquen adiante proxectos e cuestións que afectan directamente aos ribeirenses. E iso é o que se planteou no seu momento, co tema da ocupación do espacio portuario para as atraccións das festas. E sinalou que o PBBI toma esta decisión pensando nos ribeirenses. Segundo o acordo alcanzado entre as dúas formacións, María San Pedro será a próxima alcaldesa de Ribeira. A unión destes dous partidos, do Partido Barbanza Independiente e do Partido Popular, é un pacto natural. Creo que a partir deste momento queremos dar ese primeiro paso da Ribeira que merecemos, dunha Ribeira que, dende logo, está neste momento en horas baixas e que, creo que deixando dun lado calqueira problema do pasado, somos dous grupos que estamos contentos de poder unirnos, de sumar e, dende logo, que estamos preparados para asumir esa responsabilidade, ese reto do que significa, gobernar unha cidade como Ribeira. A voceira popular afirmou que optaron por facer esta moción de censura contra o alcalde de Ribeira, xa que, segundo o seu parecer, nunca asumiu a responsabilidade de gobernar o municipio. Que o deixou patente faltando sobre todo a eses principios dos que tanto presumía
dende a bancada da oposición como eran o diálogo e o consenso. Creo que iso é pois o máis básico para comenzar a facer unha nova etapa en Ribeira. Creo que hai que contar con toda esa masa social que nos ten que acompañar, pois, como digo, nesta nova andaina, e a partir de aí pois, temos que poñer de manifesto que tanto o Partido Popular como o Partido Barbanza Independiente, neste caso pois, o Partido Popular, o partido que represento, non podíamos consentir ver como Ribeira pois, seguía caendo en picado. San Pedro afirmou que con este pacto entre PP e PBBI veránse reflectidos a meirande parte dos ribeirenses, xa que entre os dos partidos pasarán a gobernar con 14 concelleiros. Imos facer unha acción de revulsivo contra este alcalde de parálise, que non pode ser pois de outra maneira, creo que está a ollos de todos, e creo que ademais o señor Pérez Barral, pois seguindo con esa tónica habitual do Bloque Nacionalista Galego, está moi acostumado pois a repartir carnés, os carnés das maiorías, como digo, unha maioría que non ten, porque as maiorías as outorgan as urnas, a él non lle outorgaron, a nós faltounos moi pouco e, polo tanto, hoxe 14 concelleiros si van a representar unha maioría moito máis ampla que a que el tiña, que era con 11 concelleiros e 3 partidos. O alcalde ribeirense Luís Pérez afirmou que esta moción de censura se trata dunha operación bochornosa que responde aos intereses partidistas e particulares de PP e PBBI, pero que non busca traballar en prol da veciñanza. O nacionalista apuntou que o PP utilizaría calquera estrategia para ocupar novamente a alcaldía e tumbar o actual goberno municipal. A moción de censura levarase a pleno o vindeiro 13 de outubro nun pleno extraordinario que se celebrará ás 12 do mediodía.